Vostede sabía que a dirección asistida funciona gracias a un circuito hidráulico que leva aceite? Unha vez que perde o aceite é cando se estropea a bomba. Pues que empezó a hacer así como un ruido raro, un tringli ahí contra la palanca de cambios, claro, empezó a echar humo negro y el negro no lo puedo ver delante. Veníamos de la Cuesta de la Muerte, bajábamos hacia la Puerta del Sonido y queríamos finalizar el viaje. Shenzhen. No, a China viajaremos el año que viene, a Shenzhenjo, y comer algo típico de aquí, el pulpo a la feria, los percebiños, el pescadito frito, y claro, se nos ha estropeado el plan. Usted ben informado, ¿eh? Intentamos organizarnos, no nos organizamos muy bien, pero bueno, intentamos llevarlo lo mejor posible, y claro. Pois este é unha desas averías que se van notando pouquiño a pouco, e unha vez que vai perdendo aceite, a bomba, a dirección ponse dura e deixa de funcionar. ¿Y cuánto costaría? O arreglo pode valer sobre 50 euros, pero se hai que metelo novo, que neste caso é o que vai pasar, vale 500. ¿500? Uf. Podes vir un momento? Ben. Oiches, eu non che estou segura de entrar, Temos que entrar. Pois non estou nada segura. Pois temos que entrar, que temos que recoller esa subvención, sí ou sí. Tiñan que matar a funcionaria que me tiña que arranxar os papeles. Eu se te dixe que era mala idea, que ainda andaban os espíritus pola casa. Se te dixen. Temos que marchar. Isto xa está, é 5 minutos. Vale. Xa vos aviso. Aquí foi, nesta esquina. Como ocorreu? Que medios utilizaron para cometer o asesinato? Non deixaron ningún elemento que identificara quen estuvo aquí. Que faz, muller? Vou facer un bocadillo de nocilla, que entrou unha fame, que xusta a hora de xantar, tuven que mañar un coche. Non che tiña nada, pero ganei cartiños. Bueno, isto xa está listo. Son 120 euros, máis o IBE son 346, máis a porsicuela son 460. Aquí había un mal cableado que produce unha sobrecarga na rede, que danou todos os electrodomésticos. A nevera, que está aquí na cociña, o arcón, que está na dispensa, e o satisfacer, que está cargando na habitación de arriba, pa a noite, supuestamente. Nós non vivimos aquí, somos as cuidadoras da horta. Temos os boniatos que van medrando lentamente, pero non temos nada que ver con isto, Bueno, pois entonces deixo só notar aquí como sempre. De tú a nada, a subvención é miña. Pensades que son parva? Pois mirade como a parva leva a subvención. Ai, que color máis bonito puñeche, é chamativo, ai, é que mostrador de cristal, 60 centímetros de espesor. Ai, madre mía, que diste nos bancos, Está brindado, ai, por favor. Mira que ben sona, ai, que ben sona. Pero que che pasa, tocouche a lotería. Aí tívense moita sorte, que me deron unha subvención que non contaba con ela, Ai, e por fin os ovillos dela. Ai, é o verde, o como me gusta a mí. Ai, madre mía, hai 2 anos que estou esperando por eles. Levo todos. Leva a caixa, Por leva, caixa. méteme todo na caixa que levo todo. Exactamente. A ver. Pois mira, esta cruz. Sabes que me chama moito a atención? Este mueble giratorio que hai 2 meses eu vino aquí e non tiñas isto, pero ahora isto está precioso. Está bonito a pintura, é que está preciosa e chamativa, pero o mueble, no, porque mira, eu miro 50.000 vestidos aquí
de 50.000 maneiras, aquí hai un precioso. Este encántame. Mira, non sei se é moi caro, pero son preciosos. Doña Cruz, aquí ten o seu expreso italiano de gran arábico. Un sabor suave pero intenso e un equilibrio entre sabor e textura no seu interior. Servido en porcelana de Sargadellos, como vostede gusta. Bueno, agora está quente. Traemo de pota, con sabor a flor de tos, dese que ten un sabor suave. Desculpe, señora Cruz, non volverá a suceder. Espabila, E que sea a última vez, Ti mira que bonito, gira. Isto nunca visto, eu nunca na vida vi isto, nunca. E por iso me chama tanta atención, e chama yo a calquera, porque... Mire, desculpe, estes panos que prezo teñen? a 10 euros. Están de oferta, Vale. E este verde de aquí? O verde é de seda e trae moita sorte. Bueno, pois mire, vou nos levar todos. Casi que sí, que mos levo todos. Vale. Eu non sei como dices disto para comprarlo así. Onde os habrá, porque eu nunca na vida os vi. Só os vi aquí. Ahora que tiran nos renovaches todo, que antes non tiñas, Antes non tiñas. Telo ahora, porque trouxeches novo, e aquí está. Boas tardes. 4 caixas máis. Con urgencia, que vou na fura de diante. Aquí está, as miñas amigas. Mañá ou pasado veñen todos ver este mueble. Porque non sei onde o encontraches, pero isto é unha preciosidade. Isto chama a atención a calquera. Chama a atención porque nunca se veu. Entonces, por iso chama a atención.